Bos días a todos, de novo. Imaxense vostedes, señores do Partido Popular, señora Pilar Rojo, señor presidente ausente, señora María do Carmo, que acaba de ser nai, que o acabar esta sesión plenaria de hoxe, esta sesión ordinaria, quiera que vostede, unha vez que fixo fronte á hipoteca ou ao aluguer, ou chegar á súa casa a decidir entre darlle de comer o seu fillo ou quentar a casa para que non teña frío. Me imagino que, por desgraza, moitos dos que toman estas decisións que provocan a pobreza enerxética, que provocan que moitas familias neste país o pasen mal, nunca se tiveron que ver nesa situación. E por eso, ao mellor, permiten que no conxunto do país as políticas do Partido Popular e de outros que estiveron con anterioridade ao respecto da enerxía provocase que no 2014 preto dun 25% dos fogares galegos estea en situación de pobreza enerxética. Eso no 2013. No 2012 era un 13%. Vostedes foron capaces de duplicar o número de fogares que están en situación de pobreza enerxética. É dicir, esos fogares que teñen dificultades para quentarse ou que teñen dificultades, por exemplo, para algo tan necesario como a sanidade e a ducha diaria en auga quente. Neste país hai un cuarto de familias que se ten que duchar en auga fría porque as multinacionales eléctricas non lles permiten non pagar o recibo da luz. E tanto así que as multinacionales eléctricas durante o ano pasado cortaron a luz a 1.400.000 persoas no conxunto do Estado. E iso o fixeron simplemente porque perante de todo están os beneficios. Aquí estamos ante a perigosa porta xiratoria. Os que toman as decisións para que despois as eléctricas poidan facer o que queira son os mismos que despois ocupan altos cargos nesas empresas. Donde está traballando o señor Aznar? Donde está traballando o señor Felipe González, Miguel Roca, Ángela Cebres? Nas portas xiratorias. Esas portas xiratorias que deixan claro que, por desgraza, o interese político está supeditado ao interese das grandes multinacionais. A enerxía é un ben necesario, un ben fundamental. Non se pode entender que no século XXI se lle impida o acceso á enerxía en condicións dignas a un conxunto moi importante da poboación. E esta situación, o non acceso á enerxía, provoca consecuencias moi graves, provoca consecuencias tremendamente graves. E non se ofendan co que vou a decir, porque non son palabras, ni siquiera da Alternativa Galega de Esquerda, son palabras do informe de sostenibilidade do Estado, que plantexa que durante o 2012 máis de 9.300 mortes prematuras no conxunto do Estado foron provocados pola situación de pobreza enerxética. 9.300 mortes que se puderan ter evitado simplemente con darlle ás cidades, ás familias, a posibilidade de non ter que cortar a luz cando chega o inverno. Datos que son tremendos, pero que parece que a vostedes se dan absolutamente igual, porque, en definitiva, o que hai detrás desto é que vostedes prefiren antepoñer os beneficios das eléctricas á saúde, á vida das persoas. Porque vostedes necesitan unha acción contundente dunha vez por todas para poñer freno a estes abusos. Para que dunha vez por todas neste país non este por diante de todo que unha multinacional eléctrica se faga multimillonaria e, na mentras, condena a morte por frío a moitos maiores no noso país. E hoxe lle traigo uns tirantes para que os entregue vostede o goberno do Estado ou o presidente de Galicia, para que aprenda que perante as eléctricas non é necesario baixar os pantalóns sempre. Perante as eléctricas é necesario contundencia para dicirlle que é un sector básico e fundamental e que, polo tanto, debe de estar supeditado ao interese público e non ao interese privado. Xa está ben que cando nos sentamos cos consellos de administración das eléctricas o fagamos cos pantalóns á altura dos tobillos. Pero eu quero preguntar e explicar aquí de onde ven esta situación, porque esta situación non nace da casualidade, igual que a crisis non nace da casualidade. A burbulla inmobiliaria, esa que nos levou ao desastre, naceu dunha lei do 97 de liberalización do CHAM e da enerxía eléctrica. Igual é o que decía a lei do 97 de liberalización da enerxía eléctrica, onde queda claro por que hoxe hai neste país un 25% de fogares que pasa frío en inverno. E o vale expresamente o que dicía na súa exposición de motivos. La presente lei
se asiente en el convencimiento de que garantizar el suministro eléctrico, su calidad y su coste no requiere de más intervención estatal que la propia regulación específica supone. No se considera necesario que el Estado se reserve para sí el ejercicio de ninguna de las actividades que integran el suministro eléctrico. Así se abandona la noción de servicio público tradicional en nuestro ordenamiento, pese a su progresiva pérdida de trascendencia en la práctica, sustituyéndola por la expresa garantía del suministro a todos los consumidores demandantes del servicio dentro del territorio nacional. A Lei de 97 do Partido Popular, o que dice que a enerxía eléctrica xa non é un servicio público, é de interese privado, e, por lo tanto, todo está supeditado ao interese destas grandes multinacionais. Por eso cabe recordar que cando se fala aquí de crisis, de pobreza, que parece que é unha maldade divina, a maldade divina é provocada polo brazo executor do Partido Popular que aprobou as leis que condenan a xente a miseria e, en definitiva, a morte. E eu digo que vostedes condenan a morte e non se me escandalicen, non se me escandalicen, porque o presidente hoxe aquí dixo que Abe quería axusticiar os seus enemigos políticos. Sabe o que significa axusticiar? Aplicar a lei de cargarse a xente. Se dicir que axusticiar, se van vostedes ao diccionario da Real Academia Galega, verán o que pon, e é pasar polo ferro e non o da plancha o conxunto de persoas que pensan distinto. Esa é a realidade, por tanto non se me escandalicen cando decimos estas cousas, porque ademais non son situacións que nos inventamos, están demostradas e avaladas por papéis de institutos independentes. E vostedes non só foron capaces de non articular ningún mecanismo público que garantice a xente a electricidade e o acceso á enerxía, sino que ademais encaminharon a súa política enerxética a todo o contrario, a todo o contrario. Na última década, según os datos do Eurostat, se incrementou o prezo da enerxía un 104% no conxunto do Estado. Un 104% se incrementou o custe de enerxía eléctrica. Todos sabemos que na última década eso foi o que creceron os nosos salarios, eso foi o que creceron as nosas pensións. É inaceptable que, mentre vostedes baixan salarios, baixan pensións, sean capaces de regular de unha forma moi concreta para que sean as eléctricas que poidan ter cada vez máis e máis beneficios. A enerxía non pode ser un ben de consumo calquera. A enerxía é un servicio básico e fundamental. Por lo tanto, hai que garantizar a dignidade e o acceso universal a todo o conxunto da poboación. Non se pode plantexar que se poida cortar o suministro eléctrico a unha familia porque non o pode pagar. A día de hoxe, as familias primeiro intentan pagar a súa hipoteca, o seu aluguer. Despois intentan comprar comida e xa non lles queda cartos para pagar a enerxía eléctrica. E ante esa aberración, que vai a facer o Partido Popular? Cal vai a ser a súa actuación para que isto deixe de acontecer? Cal vai a ser a súa actuación para que a sanidade e a salubridade dos nenos deste país que pasa... Ay, como este non se pode salir. Para que dunha vez por todas non teñan que dormir varias familias xuntas nunha cama para non pasar frío porque non teñen capacidades para quentar o seu fogar. É necesario unha actuación contundente e importante nesta situación. Algún parlamentario do PP se río que te digo estas cousas, se ve que non coñecen destas situacións. Eu lhes pido que veñan comigo unha vez máis a algún sitio e lhes vou enseñar estas situacións, donde hai situacións dramáticas, provocadas polo incremento do prezo da enerxía eléctrica, pero tamén pola situación das nosas vivendas e das nosas casas. E quero recordar que vostedes eliminaron unhas axudas que había neste país para eliminar a infravivenda. Vostedes as eliminaron e estamos ante unha situación de elementos carísimos de electricidade e vivendas que non aíllan e que non son capaces de manter o calor. Por lo tanto, os reales culpables desta situación non son outras que os gobernos que fomentan estas políticas. Xa está ben de que a súa política sea para fortalecer os poderosos. Hai que mirarnos abaixo. E os damaixo necesitamos agora que cada un deses centos de miles de millóns de euros que van ás eléctricas cheguen dunha vez por todas á xente. E vou a poñer algún dato encima da mesa. Porque estamos ante un timo, unha falacia, un roubo. Se nos fala de que non se pode baixar o recibo de enerxía por esa chamada déficit tarifario, porque non hai posibilidade. E eu vou a poñer encima da mesa algúns datos que creo que son obscenos. Son pornográficos, pero dos malos. Son absolutamente indecentes. Non se pode consentir nun país normal. Nun país normal non se le pode cortar a luz a 1.400.000 fogares na mentra Iberdrola no primeiro trimestre de 2013, solo no primeiro trimestre de 2013, declara uns beneficios de máis de 1.723 millóns de euros. Cando gas natural declara un beneficio de 1.445 millóns de euros.
cando a rede eléctrica declara un beneficio de 385 millóns de euros. É indecente que nesta situación sigamos subindo o precio da luz. É indecente e inhumano que nesta situación condenamos a xente ao frío. Espero que sean capaces de facer algo, porque estou seguro que vostedes hoxe, cando cheguen a súa casa, como a mí, non terán que desistir de comer ou encender a calefacción. Tengo la palabra para